Con este vídeo pretendo incidir na importancia dunha adecuada rutina de sono. Aquí preséntovos a Elia e a súa rutina de sono. Neste intre disponse acompañada da súa figura de apego a dirixirse á súa cuna, onde xa se acomoda mentres María, súa nai, lle pide o seu chupete para así darlle o seu biberón de antes de dormir. María dálle caricias e estalle a falar cun ton tranquilo, provocando a relaxación de Elia. Elia escoita a súa nai mentres acaba o seu biberón. Elia, xa co chupete, solicítalle ao seu pai, Noel, o seu obxecto de apego, o boneco. Este tráillo e Elia xa está tranquila. Neste momento xa está disposta e lista para dormir. Aquí xa vemos a Elia completamente acomodada e relaxada intentando quedarse dormida. O sono é esencial para o desenvolvemento e a saúde dos nenos e nenas, é por iso que é de vital importancia que dende que son pequenos se creen rutinas de sono que favorezcan o estado de benestar destes. Como dicía antes, isto favorece que se sentan ben, ter boa memoria e comportarse mellor. Por iso é importante que os pais axuden aos seus fillos a desenvolver bons hábitos de dormir dende pequenos. A falta de sono pode causar angustia, irritabilidade, impulsividade, inquietude, desánimo, cansancio, déficit de memoria, baixo rendemento motor e desmotivación, entre outras moitas cousas. Elia cada vez está máis preto de quedarse dormida. Elia xa dorme.